Grupo autor da moción, señor Fajardo. Denlle voz ao escano do señor Fajardo, por favor. A verdade que, despois de esta espectacular intervención do voceiro do PP en pesca, non sei moi ben que decir, porque, claro, ese argumento de que nos saliu o tiro pola culata, porque parece ser que a Consellería xa tiña planteado presentar un borrador, esperar a que o sector se rebelase, negar que había que retirálo, que se convocase unha manifestación que iba a ser multitudinaria e despois retirálo. A verdade é que a estrategia é cando menos complexa de entender. Por lo tanto, eu parabéns a que empezou esa estrategia, pero creo que eu non o quería nin no meu partido. Mira que no meu partido, pues, facemos cousas moi raras ás veces. A seguinte cuestión que me plantexe, señor, é que eu agora estou preocupado por si podo ir ou non á manifestación. Non é a primeira que vou a ir, nin a última, por desgracia para min e para o conxunto da cidadanía. E si teño medo de estar solo co señor Rodas. Home, esta mañá a conselleira dixo que quería ir á manifestación. Explíquelle vostede tamén a conselleira como é ese tema, si tamén ten medo de quedarse sola ou non vai a vir, ou como é a cuestión, non? E despois, eu non son moito... Non son moito de utilizar os refráns do señor Balseiro porque, bueno, é un tipo de psicoloxía inversa que eu non controlo moi ben, é complexa. Pero cando fala de grupos mayoritarios, e onde están uns e onde están outros, e cando hai votos polo medio e o que vai a pasar cos grupos mayoritarios, hai que ter cuidado de cuspir para arriba. Porque se aveciñan unhas eleccións donde cousas como estas van a colocar o PP onde se merece, que é na oposición, por certo, cos votos, porque eles mesmos se están ocupando de ter a maioría absoluta nas cárceles deste país. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Fajardo.